Cousa. Comunicado oficial. Eres el mismo Valerio. A ver, no. Tú aquí no pintas nada. Tedes o vosso nome? Eu Lina Lona. Tina y Lola. Bimbe Lola? Eso, Lina Lona. Falta. Promoción. Lina Lola. Claro, ese o vos. Pero si eres mayor a la pública, A ver. Lila e Lola. Como Lila Lona. Lila Lona. Comunicado oficial. Non somos Lila e Lola. Bimba y Lona. Ni Lina Elona. Ni Tina y Lola. Ni Lina y Lola. Somos ¡Tina y Lola! Gracias. o equilibrio é super complicado porque ao final a veces en aras de conseguir a perfección técnica perdes expresividade, non? Eu penso que tamén pasa coa colocación da voz, non? Unha excesiva técnica a veces para as pandereteiras fan que perdan un pouquiño de emoción na voz. Iso tamén pode ser un pouco controvertido. Penso que algo de técnica está ben, pois para non cascar os 5 minutos, obviamente, pero en exceso a técnica a veces borra, é o máis difícil desde logo o equilibrio, non? Eu teño clarísimo. Para que non sea un desastre técnicamente, non? Pero para que siga chegando a xente. Pois non sei, un pouco un misterio, eh? É que eu penso que iso tamén é un traballo moi personal de sentir o que se canta, non cantar como se cantaras calquer cousa. Penso que, por exemplo, no flamenco teño superadísimo iso, e por iso chegan tanto tamén, porque cantan con moitísima emoción. Técnica tamén, a maioría dos casos, pero esa emoción ni se compra ni se vende. Eso, se cantarades en chino, temos superades os cantares, cantaríamos igual. Non creo, porque non entendemos chino, quero dicir. Sí, e de feito moita xente dice no, aquí non había pandereteiras, aquí só había gaitas. Mentira. E pasa que foron totalmente desterradas. Ahora empeza a haber máis nenas e así, pero en general, se vas a calquera festa, as pandereteiras nunca triunfan. Na miña casa é eso, no carnaval ali sempre foi de todo de gaitas e así, as míticas cancións. Pero un día estábamos así en Navidad, estábamos a acabar de comer, eu sempre me poño a cantar, e estaba a miña bisabuela, que daquela tiña 100 anos ou así, e de repente empezou a cantar cousas que nadie conocía, e quedamos todos así, e empezou a cantar coplas do Ío e así, e quedamos todos flipando. E a raíz de aí descubrimos de que sí que sabía tocar a pandereta, sabía cantar cancións de pandereta, pero que nunca se dera. A partir de aí sí que conseguimos collerlle algunha, pero bueno, pouca cousa, xa. Resistencia, escucho por aí. Total, para nós, moitísimo orgullo. De feito, no IO... Bueno, vou a tirar patera. No IO hai unha cousa que hai un talento musical bárbaro. En plan, en cada casa, os nenos... De feito, no cole hai un grupo de música moi guai, hai un montón de pandereteiras pequechas do IO que salen e son bárbaras, pero porque hai talento musical innato. Non podría explicar por qué, pero hai, non? Ser a todas do IO como que representa ese talento musical que está oculto, porque no IO somos de gaitas, pero que sí que realmente hai moi boas cantadoras, hai moi boas tocadoras no IO, entón, pois eso ten que salir a luz, entón, orgullo. Que estamos aí, que tamén, bueno, que é unha pena tamén que se... A realidade é así, non? E é que ti sacas a pandeireta e non a xente di... Non, prefieren a gaita. Pero, bueno, tamén creo que é algo que está aí, que estivo aí no ese momento e que tampouco, bueno, que tampouco deberíamos olvidarlo. Teruel existe e las pandereteiras de IO tamén. A ver, non somos dunha zona na que se recollese moita pandereta. Está a Illa de Ons, pouquiño máis, creo que se chegou tarde. Entón, bueno, pues optamos por... Pero eu valoro moito tamén os grupos que cantan sobre todo as pezas da zona na que son, porque ademais danlle un xeito único. Pues as Bouba, por exemplo. Dame un gusto enorme as cantar as pezas
da súa, bueno, da súa zona, dali de Ordes, de Tordoia, todo. Eu creo que para facer iso son as mellores. Entón, bueno, pues sí. Nos, pues, tivemos a desgracia de chegar un pouco tarde a iso, a recoller pandeireta no Morrazo. Hai cousiñas, pero non moitas. Pero bueno, de aí a de hoxe sí que temos algunha peza. Tamén. Bueno, isto é un gran melón. Porque alá no IA sí que temos como... bueno, o tema do nombre hai moito debate. Eu chamolle carnaval, hai quen lle chama de outras maneiras. Entonces é como unha tradición moi antiga onde as distintas aldeas fan un percorrido en conxunto recorrendo en un orden concreto onde hai un presidente que organiza todo e o resto da comparsa vai detrás, botanse os vivas de cada aldea, todas as comparsas botan os vivas por esa aldea e polas compañeiras. Entón é como toda unha tradición moi bonita, pero últimamente estamos un pouco invadidos de moita xente que vai con altavoces, música electrónica e así, e non respeta moito o tema das gaitas e todo iso. Entón hai un gran melón. Pero bueno, en si a tradición é moi bonita, o que pasa que moita xente non a conoce. Ai, agarrados. Nós somos terra de agarrados. Porque, ademais, como suele haber moitas gaitas, pois agarrado desagarrado e outro agarrado máis sempre ven. Eu, en realidad, empecé noutro grupo e, bueno, gracias a Melisa, pouco tempo despois, empecé en Linerola e iso teríamos, eu creo que, sobre 15 anos, máis ou menos. Para min, unha das mellores cousas que me pudo pasar neste sentido, poder entrar neste grupo e poder compartir con elas, pues, non sei, eso. Cando elas eran adolescentes, eu tiña como 9 anos. Entón, como elas tampouco tiveron época de adolescentes tontas, pois non o vin, entón eu tampouco a tuven. Entón, a ninguén lle deu por decir, ai, que tonterías toda a pandereta. Non, todas foi como, bueno, así como fixemos hai 5 anos, seguimos facendo agora, e seguiremos facendo dentro de 10, entón. Eu empecé tarde, empecé aos 16 ou así tamén. En Bueu ali, que son de Bueu. Gustoume, pero, bueno, fun tardía, non fun agora as nenas moitas veces empezan super pequenas, aos 3 anos ou así, eu non. Empecé tarde, pero firme. Quedei isto. Sí. E, bueno, non o deixo por nada. Toco madera. Eu empecé con 10 anos nun grupo, pero bueno, nese grupo sí que era, en plan, ia a miña tía, empecé e era así un pouco máis ir por Isai, gustaban, pero tal. E despois ese grupo separouse e foi cando xa empecé con Neve e xa que foi como xa sabía onde viñan as cousas, todo o que había detrás e xa me quedei para sempre. Pois eu, cando tiña 12 anos, entón sí, un par de 11 ao mellor, sí, porque empecé despois. sí. Por aí. Non podería. Aparte toco moitos distintos e non sei. A pandereta non. De logo. Igual pandeiro, pode ser, non sei. Que tocas ti? Bueno, de todo, depende da canción, claro, pero a peza. Pero, bueno, lata, tambor, pandeiro... Cunchas tampouco me gustan. Eso non, pero... Que divertidas son. Sí, non, para ti. Faltan 3. E falta unha das fundadoras, que é miña irmá, Violeta, que, porque, bueno, tocar el pandero non dá de comer, entón está traballando. Empezaron sendo 2, entón, bueno, tiña máis sentido quizás antes, pero, bueno, eu penso que agora tamén o ten. Podían ter sido Lina e Lola, como Maruja e Evangelina, como Asunción e Teresa, non sei, como, ao final é unha homenaxe ás mulleres, bueno, ainda que tamén hai algún home que nos ensinaron o que elas cantan. E nomear non sei, pues as mulleres que hasta fai uns anos nin siquiera se lles preguntaba o nome nas recollidas, o sea, penso que poñelas un pouco no lugar que merecen. Estéticamente, pues gústame a literación esta del sí, por iso foi Lina e Lola. Despois, como curiosidade, en Fumaces creo que hai as dúas informantes así máis, claro, unha das máis importantes chamanse Lina e Lola tamén, pero bueno, iso foi casualidade.
Claro, o sea, nos, cando chegamos aos ensaios somos conscientes de a que vamos a ensayar, pero tampouco ninguén vai a martirizarse. Entón, chegamos, ensaiamos, pero si pasa algo gracioso, hai un momento de jaja, nos partimos el culo e punto, e non pasa nada. Entón, non hai ninguna cousa estricta de a esa non le sale, la demonizamos, no, nunca. E se en algún momento non sale, sempre hai, por parte de todas, ese calma, non pasa nada, xa salirá, practica na casa, se non tes tempo, tampouco pasa nada. No seguinte ensayo, entre todas, sacámoslo. Entón, é a parte guai, bueno, de moitos grupos, pero do noso en concreto que vimos ande dentro, vai. Sí, de feito, eu recordo como os ensaios de Luneda para os concursos que hubo un ensayo que salimos como que se acabe xa, o sea, non podemos máis. E despois tamén ter o concurso e ver que todo vai ben, que da igual que nos equivocáramos, que para min é o mellor. Sempre hai eso de que querer facelo ben, eso creo que sempre está aí e claro, nos tamén nos gusta facelo ben, pero penso que non é como o que nos guía, sabes? Nos vamos, queremos pasar ben, facémolo ben si sale ben e si sale mal, pues, bueno, pues saliu mal e eso pasa sempre, non? Tanto Néveda como os nosos pais educaronos sempre en non vas gañar. O sea, vas este concurso a pasalo ben e non eres máis que nadie. Os demais grupos son todos compañeiros teus. Entón, vai, pasao ben, fai foliada, fai amigos, tal. E se gañas, pois enhorabuena. Si non, pois tamén enhorabuena, non pasa nada. Entón, como ninguna temos esa mentalidade envenenada de Dios mío, necesito un primero, necesito dinero, tal. Pois sempre foi disfrute. Tamén eu quería aquí reivindicar que o que menos fan é ir a concursos, realmente. Igual é algo que pode ter un pouco máis de visibilidade, pero que facemos moitas máis cousas. Claro, non estamos todo o ano preparando a peza do concurso. Prefírome, porque para min iso sería super limitante, unha pobreza. O sea, non se trata diso. É unha cousa máis. Eu considero que pode ser un plus, un extra, pero nunca pode ser o máis importante que faz durante o ano. Eu, personalmente, é soalleira, non sei, ten como algo especial ese concurso, aparte que está super ben organizado e que todo o mundo te trata super ben, non sei, para mí como que ten algo especial, non sei. É que desde o primeiro ano cando empecé en Arteixo en soalleira, entón foi como desde sempre, sabes? Entón non sei, eu teño un cariño especial. Non sei. Vou a decir Treixadura, Néveda. Bueno, é que eu se me reencarno algún día, eu quero reencarnarme en cantante do Orfeón de Treixadura. Sin duda. Porque sendo muller creo que o teño un pouco complicado, entón digo, bueno, pues... É que non sei, porque claro, de soñar eu digo, buah, que chulo Mondra, pero non nos pega. Pero claro, non sei. É unha cousa o que nos guste, Claro, eu é logo... outra cousa o que vos pegue. É que eu penso que Camaña Meseiras despega moito. Sí, é que Camaña Meseiras é moi guai para nos, é moito do noso rollo. Sí, porque só teñen que estar ali, facelo guai, non? Sonreír, e non tampouco se lle exige moito movimento ni nada. Vamos, que estades na vosa zona de confort. Vai un pouco co seu carácter. Que ao final sí que son distintas en moitas cousas, pero en outras a maioría son bastante parecidas. Fora de cámara, escenario, sí que somos máis así, máis abertas, máis tal, pero... somos un pouco tímidas algunhas, entón a veces costa bastante de perfil baixo. Sí, entón a veces tamén é difícil pasar esa barreira de ai, tengo que bailar, ai, non sei como poñerme, entón, bueno, pouco a pouco. Eu teño como dúas así que dicen, Dios mío, me peta la cabeza. Unha foi cando con Xurxo Fernández, que se foi como salir totalmente da zona de confort, porque, bueno, eu en concreto, o grupo en xeral, pero en concreto non son moi festeira, non me gusta moito o rollo panse en fran comigo. Non... Eres discreta. Soy discreta. Festeira... Eres festeira discreta. Soy festeira discreta, sí. Entón, para mí foi como salir de aí, non sei. Claro, en plan, baila, muévete. Sí, non va conmigo, pero bueno. E despois, a nivel, non sei, de aprender en pouco tempo moitas cousas, Camaña Meseiras foi... tivo moito curro, porque eran moitas cousas, eu que sei, que si o violín, que si ritmo non sei que, entón... Sí, que despois velo desde fora igual parece máis fácil do que é, a verdad. Pero foi... Pero, sí, foi.
Ao final compartes un montón de experiencias e fas cousas que mellor dentro do noso grupo non faríamos. Penso, para mí. Sí, coñecer cousas novas e coñecer os grupos de forma personal. Sempre tivemos moita sorte con todos os grupos cos que colaboramos. E creo que todas aprendimos muitísimo, aínda que estemos sempre baixo muitísima presión e tal, sempre trato increíble, experiencias e aprendizaxe de conseguir facer cousas moi rápido, en 2 semanas sacar un concierto inteiro, increíble, moi ben sempre. Pues vamos un pouco fluindo como la gente joven. No, sí. A ver, eu podo ter un planning ahora que as coñezo máis e todo, máis ou menos sei os tempos nos que nos podemos mover, pero sempre están aparecendo cousas, Entón, bueno, pues vamos así, pouco capeando, como se pode, adaptándonos. Aparte, canto máis maiores, agora máis dificultade para estar todas xuntas. Unhas que traballan, outras que estudian fora. Pero bueno, creo que os sábados de 1 a 2, de momento, están desocupados. Dedico máis tempo a este grupo fora do que son os ensaios que no propio ensaio. No propio ensaio vai todo moi rápido, moi fluido, son esponsas, hai talento, hai dedicación. Recoñezo que moitas horas seleccionando as pezas, en concreto para elas. En xeral para todos os grupos, pero bueno, para elas especialmente. De feito, lembro a montaxe de Bazar que me levou máis de 1 ano. Claro, pero porque non me daba decidido. En este caso, o informante, Pastor, Jesús do Pastor, cantaba cada copla con variacións da melodía principal. Entón, todas me gustaban. E non sabía por cal decidirme, bueno, pasaban os meses, cadou coa pandemia. Tardo bastante. E tamén a elección de coplas, que eu son unha amante absoluta da lírica tradicional, primeiro transcribo toda a recollida e de liso as que máis me gustan, preferiblemente en galego, pero teño algunha así que me parece estéticamente moi bonita, está en castelán, pois mi gran culpa, pois tamén a ensino, pero bueno. Igual cos Ancares e o Pandeiros e así gustame moito. Pero en xeral é que gústame todo. E que temos a sorte tamén de que o que nos ensina é sempre super bonito, entón é moi difícil escoller un sitio solo. Boing. É verdad. É que sempre, en plan, dicía Alba antes, que sempre aprendemos unha canción e como, ai, esta é a favorita. Pero aprendemos outra e como, ai, non, es esta. Entón é como, é moi complicado, pero bueno, Pandeiras gustame moito. Eu son unha persoa que leo fatal os cumplidos. Fatal. Ahora mismo estou aquí. Dios es por Pero bueno, agradezo. Sal burro da miña porta, que aquí non se dá cebada. Un burro como ti, calquera lle pon albarda. Eu teño que cantar tamén. Si Buenos Aires tuviera, si estuvieran Camariñas, iba a ver a mi hermano aunque fuera de rodillas. Eu porque na miña casa sempre teñen a broma comigo de que meu pai sempre me di que todas as chaquetas que teño que son albardas. Entón digo, mira que chaqueta máis chula, unha albarda máis. Entón, pois, eso sempre me recorda a miña casa. Eu non sei, porque a verdade non sei, sempre tivo algo así especial, aparte esa peza é dunha das que montamos xusto a sair da pandemia, entonces pois volvemos a xuntarnos tal, é como unha peza especial, non sei. O meu amor foise, ai pola franqueira pasou ai moitas saudades levaba, ai moitas máis a min deixou ai moitas saudades levaba, ai moitas máis a min deixou A miña, bueno, favorita non é, pero gústame moito. Carretera de Lujares, la pasean tres señores, don José, don Antonio, don Raúl Ramos de Flores.
posible. Unha. Queres empezar ti? Sí, é que é moi difícil, pero bueno, está dando un pouco así como de risa, entón, pois, é de Bazar, da muñeira é Ramonciño, meu Ramón, é meu rosario de cadea, cando ves o meu Ramón, ves a miña casa chea. Esa é bonita, Esa bonita. Bonita esa. Ti tes un andar que voas e un salero que te partes e un salero que te partes. Amor firme como a ti topas en calquera parte. E que a min, sinceramente, dame reparo reproducir eu cousas da recollida. Penso que é mellor ir á fonte, á raíz, non? En que elas, porque tamén, que escuiten tamén o xeito da informante en cuestión e que non só me escuiten a min, non? Que ao final, eu creo que é máis interesante que escuiten a persoa que me ensinou. Orgullo, non? Sobre todo por parte delas. A mí faría moitísima ilusión levar toda a miña vida facendo algo que é totalmente natural, moi para elas, e ver que agora moitas persoas se interesan en eso e que o reproducen e siguen con eso. Creo que parte do noso perfeccionismo tamén ven por aí, porque si quedamos mal nós como grupo, pois quedamos mal nós, pero saindo por riba estamos sendo infieis a algo que ao final é un regalo dunha señora, pois non es bien. Entón, sí que nos gusta ser moi fieles e eso, pois bueno, Neveda outra vez, chapo. Nos gusta ser moi fieis a recollidas, tanto a nivel melódico como de cortes tal, que non hai nada que inventar, porque ao final está todo aí, a señora facía todo, entón para que vas a meter polo medio cousas? Non sabía unha diferencia entre facer isto e ir a patinarse, non? Si, non, eu tive a sorte de que sempre me explicaron, así que, neste caso, afortunada. Eu non as traduzo. Sei, bueno, aí hai un debate, non vou entrar en que é o mellor ni o peor, pero sí vou reivindicar que se traduzan un pouquiño mellor que o que se está facendo. Eu estudiei traducción, así que, non sei, dame así un pouquiño de reparo a veces ver certas traducións. Eu decido non traducilas, pero porque creo que na maioría de recollidas atopas coplas en galego que podes utilizar, sin recurrir a coplas en castelán. Ese é o meu xeito de traballar, hai outros que non vou a xulgar, ese é o meu. Bueno, a traducción literal, claro, é unha traducción, pero casi nunca é unha traducción válida. Bueno, iso é un tema máis profundo. Eu que non paro, o sea, vivo en Santiago, bueno, 3 de nós vivimos en Santiago, non paro. Na casa vivo con unha persona que non se calla, nunca jamás. Estamos cantando todo o día, na calle foliadas todo o día, a música de Spotify é todo en galego, que si tradi, que si no. Entón é algo, ainda que con elas é evidentemente especial, porque levo 10 anos con elas e é diferente, pero creo que é unha forma de rodearse co mundo en xeral. Sempre está aí, ainda que non sea con elas, que ao final pois sempre, non sei, eso, tanto en Spotify como, eu que sei, cantando con as miñas compañeiras ou incluso abrindolle o mundo a personas que a priori quizás non escoitaría música tradi e que a raíz de nós, de incitarles e tal, pois metelas un pouco aquí. Eu creo que a mellor parte é o que falaba antes do sentimento de comunidade, que sí que é verdade que o ambiente folclórico, digamos, é como un ambiente moi seguro para todo o mundo. Todo o mundo está incluído, todo o mundo é feliz, non hai ninguén que vai a unha foliada, aínda que non sepas tocar nada, que te sintas fora. Sempre hai alguén que che di, non sei que, non sabes bailar, non pasa nada, intentamos, tal cual. E iso mola moito. E o que melloraría é igual o respeto, no sentido de que, bueno, isto é controversial, igual me pegan. A xente que está entrando nova no tradi, que é super guai, porque sí que é verdad que estás divulgando un montón e mola un montón, sí que é verdad que ás veces que hai que incluirse en todo o mundo sempre dentro do respeto, pero no mundo tradicional, como se eu agora me meto a rabera, non sei nada de rabes, pois evidentemente non vou ir a zambulle en las rabes. Nadie quere vetar a entrada a nadie, porque evidentemente é de todos e canta máis xente este metida, mellor. Pero eso,
que hai que respetar, e as tradicións hai que respetalas. Pero igual que falaba antes Salva do carnaval, hai un montón de xente que ven o carnaval con sus altavoces, e o carnaval é para escutar os gaiteiros, é para escutar os vivas, e para ir con a xente da comparsa, non con tu altavocito Anuel. Entón, hai que meterse en todo dentro respeto. Sí que é un mundo no que fan que te achegues, por exemplo, a mí no meu caso, que o mellor sí que me costa máis por iniciativa propia ou ir a bailar ou así, sí que é verdad que ter a personas que digan, veña, vente que vamos a pasar ben ou que sea, pois eso sí que mola. E o guai é que ninguén critica, nunca. Eu sempre digo que moito cantar enfada, pero... o sea, pareceme ben que se mesture con electrónica ou co que se queira, pero sempre coñecendo a base. Porque si empezamos a casa polo tellado, normalmente non, o produto non é de moita calidad. O sea, eu creo que é importantísimo coñecer a base, a partir de aí construir el palacio que ti queiras, pero desde o chan. Eu escoito moito tipo de música, a mí, bueno, eu estou aberta. Que pasa? Que para min é super importante eso, que coñezan a base, que coñezan ben a base, porque hai xente que pensa que coñece, non é verdad? Entón, eso é super importante, que a xente sepa de onde ven, que teña respeto polo que fai, a partir de aí, pois que creen, pero se que creen sabendo o que fan. Non utilizar a pandereta como un elemento decorativo Claro, do escenario, nin que bailen unos puntos por aí porque es bonito e queda bien, non sei, pero eu creo que con respeto e con coñecemento ao fin do mundo, claro. Que eu aquí non me vou meter. A min gustame a fusión, a min de xito personal. Hai algunhas fusións que me gustan máis e outras que menos. Pero en respeto a xente que sí que rollo, no, pandereta es pandereta e moderno es moderno. Que mentre sexa algo que a xente poida producirlle algo para ben, claro, que está ben, o sea, ti podeche gustar máis, menos, podeche gustar máis un grupo 100% tradi ou un grupo que mezcle estilos. Eu creo que moita xente empezou agora no tradi por, pues, bueno, Tanxugueiras tuveron un tirón increíble gracias ao Benidorm, de Tanxugueiras xurdiron moitos grupos que ao final tiveron moito tirón gracias a elas, e houve moita xente que descoñecía completamente o mundo folclórico ou simplemente non lle interesaba, e viron eso e dixeron, pois non está tan mal. E dai as escolas, eu creo que todo o mundo está de acordo con que experimentaron un subidón impresionante, e moita xente meteuse no mundo folclórico gracias a eso. Sí que a idea é facer algunha cousiña. Máis que nada porque despois pasamos anos e non queda nada grabado e dis, mira, que pena. Ainda que sea para que quede de recordo para nós.